A figura feminina está moi, moi presente, non, en todo o que fago, e con estas 8 obras que fixen para mí, quixen un pouco facer unha homenaxe á muller negra, reflexada, rodeada de toda esa cor que as caracteriza nos seus estampados, das súas vestimentas tradicionais, non? A técnica utilizada para facer as ilustracións pois foi guaxe, acuarela, e bueno, digamos que sempre tendo moito a facer moito detalle, no que me gusta recrearme, non? A outra obra que presento, quixen reflexar con ela un recordo, non? Un recordo dunha viaxe a Taiwán que me levou un pouco ao seu imaginario tradicional de dragóns, de paisaxe, de motivos florais, de carpas koi, utilizando tamén a cor cobalto como cor tradicional da cerámica. This series of illustrations entitled It Is What It Is, and the story behind the inspiration is a moment in my life where everything turned upside down. When I was working on these pieces, I thought about giving as much free space to accidental experiments, and using collage was a way to achieve as much freedom as I could possibly have when making the compositions. The first two drawings are actually made on paper that I found in a desk that I had from my childhood. It was a starting point to experiment with different sorts of materials. I have focused on using a vibrant range of colors that would give me the energy to make this series as cheerful as possible. Pois esta banda deseñada, que se chama Akaz, conta unha especie de conto ou fábula sobre un cazador que persigue a unha presa. A historia vai nos levando por lugares máxicos e, ao final, a idea cambia. O cazador convértese en presa ao chegar a unha cidade. É unha especie de metáfora sobre a relación entre home e a naturaleza ou incluso sobre a emigración. Pero, en realidad, é unha banda deseñada como moi libre, moi solta a nivel gráfico, onde a miña intención era pasarme ben e experimentar. A técnica está feita en tinta chinesa sobre PVC. Este PVC ten unha característica que non absorbe a tinta, por iso queda como unha estampación rara. Foi unha casualidade e, ao final, pois, fixen unha banda deseñada así. Para esta exposición presento dúas pezas que forman parte do meu proxecto pictórico, que consiste na investigación plástica dos materiais, a forma e o color, a través dun proceso lúdico no que interveñen pois, diferentes componentes como son a rúa, o formalismo pictórico, xogo con diferentes capas que se solapan para conformar pezas máis ou menos azarosas, no que xoga un papel importante o equilibrio entre o azar e a búsqueda compositiva, partindo dunha base conceptual relacionada co graffiti e a idea de como as propias paredes solapan diferentes capas, estratos históricos e plásticos que eu xogo a descompoñer e a volver a ensamblar. Suelo trabajar como ilustración a modo más profesional, pues ilustrando libros, pero luego me gusta mucho pues explotar como mi faceta más personal. Suelo trabajar con la mujer desde un punto de vista como más empoderado, con mucho color, mucha alegría, pero anteriormente no era así. Que yo antes trabajaba mucho con fondos negros, con muy poquito color, y esta obra pasó a un tipo de obra como más colorista, que es la de atrás, y bueno, también me gustaba mucho como no pasar de la ilustración a la pintura, ¿no? Al formato de lienzo. Sobre todo yo cuando estudiaba sí que pues trabajaba más en óleo, en lienzo, y fue como un reto para mí, ¿no? Saltar de la ilustración a un formato más pictórico. Y también pues me gustaba mucho pues no como separar esa línea que a veces parece que la ilustración es una cosa, la pintura es otra, y es como fusionar, ¿no? Como esas dos técnicas.
Para as pinturas partín de deseños digitais e logo fixen basicamente un trasvase dese contido ao soporte plástico, tratando de no proceso borrar o rastro manual, non, subxetivo, buscando tamén subvertir esas fronteiras que ás veces son xerarquizadoras, non? Unha vez transferidos ao lenzo, pois adquiren unha dimensión propiamente pictórica, pois animación, basicamente abstracción en movimento, nela pois unha serie de elementos interactúan pois en base a relacións de cor, equilibrio entre forma e proporción, non? Hai unha intención de conectar o final destas animacións, non, co comezo, de maneira que se xeren bucles infinitos, co fin de capturar a mirada do espectador, non, e sumerxila pois en estados de suxestión, non, de ensimismamento. Normalmente traballo ca figura femenina en diferentes técnicas. Gústame representar as mulleres como se fora o ser humano. Úsoas para falar de o mundo interior, introspección, etc. Neste caso, esta serie chámase Ilusívoras e un mundo mellor. O concepto Ilusívoras, bueno, inventeino porque me gusta a veces crear palabras, refírese a unha persoa ou animal que pode alimentarse ou o fai de ilusións. As miñas obras son esculturas cerámicas que eu logo pinto a óleo. Eu cozoas, en vez de darles unha cocción de esmaltado, pois pintoas así en técnica de óleo. O proceso de pintalas é bastante intuitivo, é un proceso lento, pero moi placentero. Y se trata de cuatro obras con técnicas diferentes. Dos de ellas son ilustraciones en papel. Bueno, primero trazo un boceto y luego voy cortando con herramienta láser y a mano también. La segunda pieza es un jarrón de baja temperatura y la tercera es un cuadro de piecitas hecho con la técnica de serigrafía sobre cerámica. Conceptualmente, las piezas trabajan la relación un poco de la figura humana con la naturaleza, una relación de equilibrio, como de refugio, donde eso, interactúan la figura femenina y bueno, plantas o animales, vegetación. En el caso de las ilustraciones de papel, una trabajo en la temática de la tierra y la otra del agua, entonces aparecen elementos como algas, peces y figuras así como del fondo marino.